Aloveira Today. Moi boas, benvidas, benvidos a esta nova e derradeira entrega do ano do Luns de Tea, como sempre contravindo as normas do día. Hoxe é mércores, xa o sabemos, éramos conscientes diso, de que ia dicir, pero que non é luns. Bueno, pois da igual. Ia dicir así. Pero que non é luns. Pois nos dá o mesmo. O caso que como non é luns, en mércores, pois benvidos ao primeiro e último programa do ano do Mércores de Tea, no que Melody Pargotero da canle Luz de Tea nos ilustra ou nos pon luz sobre algunha cousa do lado escuro da lobeira, como dicimos. Entón, perdoade a miña voz tomada polos viruses, porque andan os virus, como din as vellas, andan os virus por aí. Como xa vistes no título, hoxe imos falar entre lápidas, entón para iso imos lle dar a benvida, imos cambiar aquí unha cousa, mira, Melody. Iepa! E imos lle dar a benvida a Emma Pedreira, escritora de As Horas Mortas,
un libro no que relata moi boa, Emma, benvida Hola. a este luns de TEA, no que imos ver de falar sobre ese libro que escribiche e que presentache en Lamas, e dixen eu, é que eu non puiden ir á presentación do libro en Lamas porque estaba en Madrid. E dixen eu, pois que tal se traio a Emma ao luns de TEA e facemos unha presentación do libro máis ou menos do que se falou en Lamas, non? Nesa presentación que organizou Ana Belén Gundín da librería Brétema, como sempre dicimos, a nosa librería de cabeceira na Lobeira Today. Entón, aquí tería que estar tamén Alicia Neiros, pero por motivos personais non pode estar, desculpouse moito, xa lle dixen que non había problema, porque así matamos dous paxeros dun tiro. Temos programa po ano xa. Xa temos programa po ano sobre cemiterios, que vai vir Alicia Neiros, que é enterradora. Aí é na. Xa falamos sobre unha vez que fixo aquí un curso Melody de tanatopraxia, falamos de tanatopraxia aquí. Entón, pois agora imos falar da outra parte que é o furado. Enterramento. Exactamente. Entón, xa ves, Emma, que aquí é todo un pouquiño jiji jaja e todo un pouquiño dende a broma, porque se nos poñemos serios, habría que poñerse demasiado serio. Entón, Melody, dispara a pregunta que eu vou quitar o té que se está facendo aquí. Eu, máis que pregunta, eu quixera que me contara un pouco de que vai o libro, porque eu non estive na presentación, non tive aínda o prazer de poder velo. Entonces, creo que é mellor que o explique ela, non? Pois contanos, Que é Emma. este Horas Mortas. Pois este Horas Mortas, bueno, hola, boa noite. Moitísimas grazas por convidarme a estar aquí dende a cociña para Lobeira e desculpar e mandarlle un bico moi grande a Alicia Neiros porque, bueno, ten aí un asunto persoal pendente que lle mandamos moito ánimo. Con Alicia foron horas moi vivas estas Horas Mortas e foi unha presentación ben chula que fixemos en Lamas. E nada, era explicar un poquinho o que quixen facer con este libro, que non sei se o conseguín de todo, pero era dar un pouco unha conta do que é ser non necroturista, senón necroinvestigadora, como me chamou Xurxo Souto unha vez, ou creo que me chamei eu mesma por algunha das 400 e pico páxinas do libro. O que quería facer era relatar as viaxes e aos paseos polos cemiterios galegos e algunhas conversas, non, de cando fun e me deixei guiar pois por algunhas persoas que tiñan algo que ver cos cemiterios os que foron visitados e que me contaron a súa relación pois tanto cos cemiterios en sí como coa morte, coa vida e cos rituais da morte. Entón ven sendo como unha especie de antoloxía, por dicirlo así de alguma maneira ordenada, do que veñen sendo todas as nosas visións moi poliédricas como galegas sobre a morte e sobre os últimos lugares da vida, que son pois, os cemiterios neste caso. Ibache dicir eu que orgullo, no? Que Xurxo Souto te poña un mote tamaño, no? De dicir, ostris, necroinvestigadora, cuidado como sona iso. El que dixen eu, pero non o teño tan claro. Xurxo é moito de bautizar a xente con palabras maravillosos. Podemos perfectamente deixarnos enganar. Contanos o de Xurxo e tragamos aquí. Dicimos, que interesante. Bueno, Xurxo e eu fixemos un man a man fantástico no cemiterio de Santo Amaro e el conduciu por ali como patrón maior e eu vin feliz con todas as historias que me contou sobre o lugar e sobre o non lugar, porque de pronto xa estábamos na costa irlandesa, el estaba me contando os cemiterios galegos dende ali, a morte dos galegos dende aló, e foi fantástico. E despois, eso, díxome, que ti és unha necroinvestigadora. Non sei o que significa iso, cales son as funcións reais, pero a mí encantaría me poñer aquí unha placa que puxese iso. Ben, estades vendo que toso. Penso que non se escoitou, non? Só me vistes toser. Non, non o dis, non o sabíamos. Claro. O tema é que estou quitando o audio para trusir, despois o poño, porque é que estou un pouquiño tomado, estou un pouquiño así con acatarrado e tal. A min xúrdeme unha historia, porque eu xa me desculpei con Emma antes de comezar o directo,
teño o libro na casa. Como lle dixo un mecánico ao meu cuñado. Dixo, "Ti sabes canto aceite leva este coche?" Dixo, "Sí, teño o libro na casa." Pois eu vou facer un programa dun libro e deixei o libro na casa. Entón, iso é porque o estou lendo e o teño ali. É o que deixo ali para ler ali. E aquí teño outro, o de Sábeme a Salamántiga o ceo da boca, que estou lendo ese. Premio Torrente Ballestero ano pasado. Entón, a pregunta que me xurde a min é, de todos os cemiterios que saen nese libro, porque xa sei polo anuncio que fixo Ana Belén no seu momento, que non son todos os que visitaches, só saen unha parte deses cemiterios, de todos, a parte do de Lamas, que se teño desafiado, vai ser o primeiro que vai a ler, cal crees que me vai sorprender máis? De dicir, Dios, este vaiche molar moito, a historia ou tal. É dicir, unha historia que che veña así a cabeza cando eu che pregunto isto, tampouco ten que ser a túa predilecta. Por Ai, certo, déxame pensar. mercar o libro, podes mercar o libro, saca o libro aí en pantalla, Emma. Podes mercar o libro, pasar Saco o polo libro, libro. porque Comprei a edición galega, que esta é a edición en córnico, que está escrita ao revés, pero no, ti sí. está la vendo en revés, pero nós estamos la vendo ben. Vale, pois entón é a boa edición. Pois non sei cal cemiterio se Non tes, podería... non tes ningún compósit, ningún cunha marquiña de decir aquí, a que volves. Isto como os fillos, non? Todos son fantásticos, maravillosos e guapísimos. Eu podo che dicir os meus favoritos. Por exemplo, E por un, que? Ao mellor non compartimos ese gusto. A min gustame moito San Froilán en Lugo, porque é un cemiterio moi alegre, non? Ainda que sexa case como osímoro dicilo. É un cemiterio super alegre, onde se fan moitísimas cousas, dende concertos, obras de teatro, exposicións, cada pouco tempo están abrindo unha parte nova que innova, non? Co tema fúnebre, pois dende poder enterrarte e que de ti medre unha árbore, ou que haxa un lugar para esparexer as cinzas pois dos bebés que morreron antes de nacer ou no en parto. Camposanto. Perdón? Ese espazo está en Camposanto. Sí, é no Sí. propio cemiterio, sí, de San Froilán. E é o pioneiro nestas cuestións. Ajá. Despois gústame moito tamén outro que o de Castrelo de Miño, que está todo incrustado no chan e non tes un lugar Sí, é onde moi poñer o pé, que non sei se así, está entre dous lugares da morte importantes, que por un lado está a central eléctrica, non? Que supuxo ese anegamento do val, esa morte non simbólica de tantas vidas, non? E por outra banda está esa ponte onde se asasinou a tanta xente na época da guerra e o cemiterio está xusto no medio, como facendo tope entre esas dúas realidades que tiñan que ver con morrer. Gústame moito Mondoñedo Vello, que está escalonado segundo o esquema social da propia vila. Ostris. Gústame moito o de Conxo, o psiquiátrico, onde está o Capitán Met, coa súa historia tan particular. Non sei, hai moitísimas. Agora vou dicir, vou facer así, collo a pelota, doulle para outro lado e digo, para unha muller como Melody que fixo a tese, no? O traballo de fin de grao, no? En Sí, musealización de de máster. cemiterios, no? Foi sobre musealización de cemiterios. Que deberíamos apreciar nun cemiterio? De primeiras, é dicir, para un lego como a min, que entra nun cemiterio de primeiras, en que me teño que fixar? Dios, esa Pero a foi quen lle preguntas, a min ou a a Melody e A despois min? a Emma. Pasei a pelota e así ti xa lle fas unha Vale, pregunta. vale. Eu non sei, é que eu non sei, eu vou e fíxome en todo e disfruto dende ver como é a portada e que normalmente sempre hai unha inscripción, non? O Memento Mori que sempre te impacta. Logo a distribución arquitectónica e logo xa che van pousando os ollos nesta lápida, neste monumento, nesta inscripción.
E logo está moi ben, pois, deterse un pouco na simboloxía das lápidas, se hai algún animaliño, algunha planta, algunha inscripción longa ou que mereza a pena. Que depende, pero digo igual que o digo dun cemiterio, digo dun museo, digo dunha igrexa, digo de calquer monumento. Eu non son unha persoa que che vai dicir tens que fixar primeiro nisto e así e así. Creo que para poder disfrutalo ti mesmo debes ir descubrindo. E ao mellor as primeiras veces pasaránseche moitas cousas por alto, despois vas a empezar a ver patróns e vas ir fixando máis. Vas descubrindo. Eu ver a cara da xente disfrutando cando vai descubrindo cousas, sexan en cemiterio ou en museo, en calquer sitio, pareceme que é moi bon para o coñecemento desa persoa. Ainda que non o satures a datos e que saia sen saber cando se fundou X cousa ou non entenderá completamente un cadro, se o disfrutou, vaise quedar con iso para sempre. A partir de entón vai investigar máis ou vaise fixar máis. Entón, creo que o importante é iso. Digo, disfrutar. Aí atrás, imbuído por este programa, obviamente, a min Melody é unha influencer para min, entón eu estaba en Vigo e non sabíamos que facer, non? E estaba coa miña fillada e dixenlle, queredes ver un cemiterio que seguro que non vistes? E dice, un cemiterio, padrino? Imos ir a un cemiterio. E fomos a Pereiró. Ao cemiterio de Pereiró, a ver a Dama e a Doncela de Asorei. E claro, flipoume o detalle de ver a nena dicíndome, buah, viste iso, padrino? E dixen, joder, como pode ser, no, que te flipe ver lápidas e ver cousas, no? O sea, na miña cabeza de vello estaba ese programa estaba bloqueado, estaba, sabes, sin codificar. Pero de repente vexo a nena que di, buah, que chulo eso, buah, que chulo outro, sabes? Iban tal, ai, mira, este tal, del Faro de Vigo, ai, mira, tal, non sei cal. E diste, pois ao final sí que é verdad que hai cousas que ver, é dicir, hai máis cousas que o Fuciño do Porco ou o Museo do Pobo Galego ou tal, o sea, hai moitas máis cousas para ver. É curioso. Pregúntalle agora, Melody. Eu levo arrastrando unha pregunta dende hai un cacho, que é unha moi básica. Ti definiríaste como necroturista? Se é así, como che empezou a afición? O sea, hai un momento que te marcou, que dixeches, ui, aquí hai cousas que descubrir, e te empezaches a interesar ou sempre foi así? Que a min o termo turista, xa así, sempre non me gusta. A min gustame viaxeira, non? Entón sería unha necroviaxeira, pero tampouco é que viaxe en función de ir ver os cemiterios, aínda que é algo que nas miñas viaxes non falta. Son unha necrocuriosa, máis que nada. O que me interesa é todo o que ten que ver co fúnebre e co tratamento da morte, e os cemiterios son como o museo, non senteito de todo o que ten que ver coa morte. E xurdiume, pois era unha cousa habitual na miña nenez, ir pasear ao cemiterio de Santo Amaro, que, como sabedes, pois é un dos máis, que condensa maior número de historia e de historias, e tiña cousas moi emocionantes, pois desde a escultura, a epigrafía, eu que sei, a rexouga moitas veces, non? Que hai moitas historias que non están escritas nas lápidas, pero sí están aí no recordo da xente. E che hacían contando, ou se non chas exaxeraban ou chas mentían, a mí dábame igual. Todo o que tivese que ver con iso encantábame, e chegou a este punto de que quería ver isto mesmo que eu vía na miña cidade, quería verlo noutros espazos, non? Ir aos lugares e ver como, non como se enterra a xente agora, porque agora é como todo moi homoxéneo. Eu prefería ver como se enterraba a xente de antes e como se trataba con respecto toda esa simboloxía e toda esa estatuaria, non? Que ten que ver coa morte e, sobre todo, coa memoria. Oye, Emma, e hai unha pregunta que me xurde a min agora, porque aquí as cousas xurden así, sabes? Non temos... En serio, non hai escaleta, non estou mentindo. Entón, digo, como foi o traballo de campo
de facer o libro? É dicir, ti xa tiñas esa curiosidade de que ías anotando as cousas e nun momento dado tes tantas que dis, vou facer un libro? Ou dixeche, vou facer un libro, merda, non apuntei nada, teño que volver aos cemiterios de novo a ver si atopo a alguén que me conte. Pois foi un pouco así como la ve, ¿no? Tiña moitas fotos. Cando ia a cemiterios e tal, pois sempre hai o típico símbolo, flor, lápida, palabra que che chama a atención e fas unha foto. E cando tiña como o meu móvil parecía xa o móvil de Morticia Adams, pois entón decidín, bueno, pois isto teño moito material aquí, podo empezar a facer algo resolutivo co que teño. Entón empecé a facer outra cousa que sae no libro, pero que sae citada no libro, que foi coleccionar obxectos que atopaba nos cemiterios e con iso facía arte plástica, facía collage, facía pois unhas series de pequenos obxectos combinados e despois xa chegou un punto que non podía contar historias con iso. E apeteceume ou interesoume o caso de ir contando as historias dos cemiterios e do moi diferentes que son nun territorio tan pequeno como é Galicia, non? E como van cambiando pois do rural ao urbano, ao periurbano, ou as 4 provincias son moi diferentes entre sí, os cemiterios de costa e interior. Todo iso empecé a notalo e a anotalo tamén. E no momento que xa había un par de cadernos con cousas importantes, dixen, bueno, pois sentamos e facemos un libro. Pero antes do libro foron moitas outras cousas, moitas, foron moitos anos. É dicir, foi un camiño, non? Foi un camiño que foi levando cara a esa escrita de todo o que atopache, non? Todas as historias, non? Sí. Sí, un camiño longo. Despois, o feito de concretar o libro foron 2 anos de escrita, 4 de moitas veces de volver a sitios nos que xa estivera porque precisaba volver velo, pero con máis atención, que o que dicía Melody antes, creas esa atención sobre os espazos e o bo que despois regreses sobre eles porque xa percibes as cousas con maior amplitude, non? E entón a moitos sitios volvín. Eu penso así, e na miña casa son de cada vez que viaxan a un sitio fan o tic, sabes? A ver que sale, fan o tic e xa non volvemos a ese sitio. E diste, pero se quedaron 1000 cousas por ver todavía, hai como 3 viaxes aínda pendentes a cousas que non viche deste. Non, xa estiven. E diste, pois que tristera, que tristura. Eu que estiven 4 veces en Mármaris, que xa coñecía o pobo, xa iba aos sitios, sabes? Sin mirar mapas nin nada. É fantástico, porque cada sitio cambia con todo, coas estacións do ano, coa luz do día, coas festas, non é o mesmo ir ao cemiterio antes de santos e de defuntos que despois, ou no Nadal, onde engalanan as tumbas como se fose o salón da casa, ou eu que sei, hai miles de historias e de cousiñas que podes fixarte nelas. Aquí nos directos de Twitch, ti que te manifestabas unha señora, como decías, medieval. Medieval e analóxica. Para nada, analóxica non, porque estás agora mesmo nun medio super mega digital, e medieval tampouco, porque estamos no século XXI. Entón, neste século XXI, hai xente que dalle a seguir a canle, vale? Porque se ti tes Prime, podes seguir a Lobeira Today en Twitch, porque tes un crédito de seguimento gratuito cada mes para seguir a unha canle en Twitch. Entón, hai xente que lle deu a seguir, non nos deu o Prime, non se suscribeu, pero deulle a seguir é gratuito. E vou nos mencionar, porque a Fouta, que nos sigue dende aí 16 días, Ferran EIB, que nos sigue dende aí 13 días, Tamarica, acabado en H, en H, que nos sigue dende hai 10 días, e Saneigo45, que hai 13 minutos que premeu seguir. Moitísimas grazas, un aplauso ben grande. Vale, berran moito aí ao final. Casi alío, que casi tiro o té en riba miña. Bueno, a todos eles moitas grazas, son lobeiristas case pro. Se lle deran a suscribirse xa serían lobeiristas pro completos,
Algún día tenemos que pensar en facer un contido para os suscriptores, só para suscriptores, para xente que nos dá ese Prime, aínda que seña gratuito para eles. E seguindo con isto, vamos a ver, porque, claro, ti volviche tal, escrita 2 anos, me cago no demo. Cantos kilómetros fixeche ao final para ir a todos porque hai uns poucos, é dicir, eu lendo o libro, o sea, folleando o libro, porque folleando o libro, hai moitos cemiterios aí relatados, é dicir, algúns máis extensos, outros menos, pero, jolín, xa son kilómetros, non? Son moitos kilómetros, moitas idas, voltas e regresos. Tamén aproveitar moitas viaxes familiares ou persoais para outras cousas. Moito pedirlle a amigas e amigos, mira, ves comigo a ver o cemiterio, de paso que íamos facer outra cousa. Eso, enganar moitas veces a xente de, bueno, vou contigo, convídote a xantar, pero se nos achegamos a tal cemiterio. E, bueno, a verdade é que nos agradecementos non puxen o coche, pero o coche foi, bueno, sen el non poderíamos ter feito certas cousas que fixemos porque chegamos a lugares onde non había wifi, non había sinal de telefonía, non había nada, pero había un cemiterio. Oye, tes algunha, Melody? De que? Pregunta? Alguna pregunta? Sí, Sí. dalle. Porque vou buscar aquí Nada, eu unha. iba a te preguntar, supoño que escribir un libro despois de tan longo percorrido síntese como un punto culminante, pero non é un punto final, porque o teu gusto por visitar cemiterios seguirá aí. Tes pensado reencamiñar as túas búsquedas? Quer dicir, hai algo durante a escrita do libro e todas estas aprendizaxes que despois de escribilo che faga dicir, pois agora podería centrarme máis nisto ou nesto outro, ou gustaríame enfocar máis por aquí ou por ali. Ahora. Quedaron moitos cemiterios fora, moitos que xa escribira, e iso vai ir no segundo volume. Despois quedoume a zona de Ourense un pouco, por cuestións de transporte, un pouco relatada aquí, non? A cantidade que hai entre os de proximidade e os de máis lonxe é moi diferenciada, entón iremos máis por aquela zona para algúns que me apetecía ver, que me poden interesar, que, bueno, que me interesan todos, pero que poden ser interesantes para escribilos, pois tamén irán. Pero unha cousa na que me vou fixar, sobre todo porque estamos traballando no proxecto, é a incidencia da lingua galega nos cemiterios, que é algo que me parece absolutamente demencial, como as persoas galegofalantes, mesmo monolingües, pois marchan para o alén despedidas polos seus familiares en castelán. E a incidencia é moi anecdótica moitas veces. Entón, pois desde o proxecto Burela, encarreiraron unha serie de investigacións nas que podo ir participando ao mesmo tempo que vou escribindo, vou recompilando datos para os meus libros, pois axudo, non? De alguma maneira, pois contabilizando lápicas en galego, placas en galego ou placas neutras que non están nin en galego nin castelán e imos facendo pois unha contabilidade. E é algo que me apetece moito para aprofundar nelo, non? Outra cousa tamén é como é xa case histórico borrado das mulleres nas lápidas. Hai tamén un nesgo de xénero nos cemiterios que é moi evidente, sobre todo nos históricos, é algo tamén que quero ver, ou como se chegas a un cemiterio que está máis ou menos museizado, a listaxe de ilustres é plenamente masculina, habendo moitísimas mulleres aí enterradas con vidas interesantes, pois é outra das cousas que me interesan. E despois facer pois algún monográfico de algún deses cemiterios que merecen centos de páxinas, non? Como pode ser Santo Amaro, San Froilán ou San Francisco. E a ver, supoño non, sei que isto non acaba nas horas mortas, que isto vai seguir. Vai haber, a ver, que non me escoito agora. Onde foi parar? Vale, é que perdí unha zapatilla. Vai haber máis horas mortas. Sería un bon nome para a segunda parte.
Eu creo que sí, eu pola miña banda escribindos estou, investigándolas estou. Agora que a miña editora, que en Bahía, pois se anime, igual que se animou con este libro e que poidamos, bueno, que teñamos moitas lectoras e lectores deste para que permita que se xa Bueno, rendible un segundo. estamos vendo precisamente a páxina de Bahía Edicións, que é onde, bueno, é a editorial que publicou o libro As horas mortas, tedes aí a referencia, o prezo, unha pequena descripción do libro e tal. Voulle dar aquí, sí, que acepta as cookies. E o tema podelo pedir aí ou podelo comprar nas vosas librerías de cabeceira, como digo eu. A nosa de cabeceira é a de Ana Belén Gundín, que é pola que eu contatei a Emma e para que viñera aquí o programa. Podedes yo comprar ali, en Librería Bretema en San Sadurniño. Dades un pesiño a gañar a un libreiro local, en vez de darlo a unha grande superficie, por exemplo, como Amazon ou calquera cousas destas, tipo La Casa del Libro ou cousas destas. Entón, aquí está o encuadernado de tapa blanda. É un libro gordo, pesado, é dicir, é un libro grande, e vedes que pues, trae as fotos que xa nos dixo Emma que sacara no seu momento e tal, e máis as pescudas e as entrevistas ou as conversas que tivo, ou os descubrimentos que tivo nos momentos en que visitou os cemiterios. Entón, vou poñer un pequeno spot, agora vou lanzar un spot da asociación da que son flamante presidente ata a próxima Asamblea Xeral de Xaneiro, a ver que pasa. Entón, vou lanzar ese spot, mentres tanto quito a pantalla e volvemos co directo. Ei, queres atopar todo o contido en galego en liña dun xeito doado? Visita a web do Obradoiro Dixital Galego, o fogar do contido en galego na rede. Centos de proxectos na túa lingua en formato podcast, canles de YouTube e Twitch, contas de Instagram e TikTok e mesmo blogs. Que non atopas a túa canle? Rexistra de balde no noso formulario en liña. E se queres formar parte de tan potente asociación de creación de contido en liña, podeste asociar premendo no botón Afíliate. Obradoiro Dixital Galego, o fogar do contido en galego na rede. Pois aí estaba a Asociación Cultural Obradoiro Dixital Galego, que temos xa, faltannos 2 ou 3 canles para ter 800 propostas en galego, en lingua galega, en liña, entre podcast, canles de Twitch e canles de YouTube. Se tes unha canle de Twitch, de YouTube ou de podcast, pódela asociar dándolle a engade o teu proxecto de xeito gratuito. Dito isto, imos con outra pregunta. Melody, atácalle aí de novo. Eu tiro de Melody porque... Espera, que se me foi. Porque xa. Crees que... A ver, que non sei como formulalo. Cando eu estive traballando neste tema de musealización de cemiterios, unha das cousas das que me din conta é que probablemente o cemiterio como o coñecemos, que é un modelo moi finais de século XIX e principios de XX, xa non serve tanto ás inquedanzas espirituais que temos na modernidade. Crees que Como imaginas que van a ser no futuro? Que vai a pasar con eles? Porque parte do meu traballo era pensar un pouco iso e xustificar aí esa musealización, ese tirar de que son patrimonio, non nos temos que deixar abandonados, aínda que o uso decaia. Como crees que... Por onde as cousas? É complicado. É moi complicado, porque temos aí, bueno, que hai xente que como patrimonio pois non o teñen en conta, entón hai moitísimos cemiterios fermosísimos abandonados que non se trataron de ninguna maneira, que están caendo, non? Temos, pois, de Xermade, Loira, Santa Baía de Chacín, que son lugares espectaculares e que se podería facer algo con eles, pero nada, están caendo. Outros, como de Santo Amaro, que mesmo se falou de pechalo e destruílo, como xa pasou co anterior, co de Lugo, antes de existir San Froilán.
Temos iso, non? Por un lado, temos a posibilidade de pechar os cemiterios históricos e convertelos en museos ao aire libre, pois como se fan noutros lugares de Europa, por exemplo. Pero temos a pena dos cemiterios do rural, dos parroquiais. Que facer con iso? Porque son lugares onde a xente se segue enterrando ou hai conflitos aínda, non? Está este cemiterio de Sofán que hai 100 anos se convertiu nun masacre de xente cando abriron o outro, pechaban este, non se quixeron empezar a enterrar xente ali, non? E houve unha carga policial onde mataron a unhas mulleres. Pois hai a posibilidade de que certos peches sexan improductivos, pero agora mesmo estamos vendo ampliacións de cemiterios fermosísimos, ampliacións modernas que son absurdas, como, por exemplo, en Carballo, por dicir un nome que despois me matan en Carballo, pero é que é horrible ver que os panteóns están colocados por orde alfabética, absolutamente todos iguais, todos coa mesma tipografía, a mesma cor, a mesma estatuaria, todo igual, é dicir, non teñen, o sea, esa personalidade que pode ter... Perdón? Panteóns adosados. Sí. Panteóns adosados. É que non pode recoñecer absolutamente nada. E xa hai cousas así a vista, non se vai aí, vai... Ese é moi definidor do mundo que vivimos, é dicir, se o cemiterio sempre é o negativo da cidade dos vivos, pois como son as nosas cidades? Pois así son os nosos cemiterios. Sí, é absolutamente verídico iso. Pero ti podes ver... Isto que dis componente... A ver, perdón. Eu dicía que hai vilas destas onde abunda o feísmo e ti vas ao cemiterio e hai un feísmo exactamente igual. Parece que o entullo que sobrou de facer os portalóns foi para facer os portalóns do cemiterio ou o vitraico e o azulexado que saiu daqui vai paló e ao mesmo tempo pois é entrañable e é bonito e é persoal e é íntimo, non? Que ao final o que queremos, morrer así nunha intimidade popular, pero cando o que faz é que esa democracia, non? Que tamén que non existe noutros lugares onde os que teñen máis cartos teñen os panteóns máis maravillosos e os que non están no chan directamente. Esta democracia está moi ben o concepto, non? De todas somos iguais, pero demasiado iguais. Queres buscar a tumba da señora Manolita e tes que ler 23 antes, porque son todas iguais. Mira unha cousa, porque eu penso que esa monotonía xa non é só na construción, senón en todo. É dicir, esa monotonía está nos invadindo na oferta audiovisual, está nos invadindo na oferta musical, está nos invadindo na oferta de produtos, é dicir, todo vai ao mesmo, a preparado, a precociñado, etcétera. Entón, eu quería che facer unha pregunta, porque a min, as persoas que siguen de cote este programa, xa saben que a min me flipan os cemiterios parque, estilo europeo, como di Melody, estilo europeo. A min molame moito isto de ir paseando por un parque e de repente ver unha lápida, ou ver un anxo, sabes, e cunha inscripción no pé que di, aquí xace Hans Zimmermann, que foi enterrado no tal, e a xente paseando, correndo, falando, tomando un café, dormindo nun banco, lendo un libro ao pé dun árbore. Entón, ti crees que é posible que na Galiza, si é que non os hai, que ti terás máis coñecemento que a min, chegue a haber nalgún momento cemiterio tipo parque? A ver, dentro dos muros sí existen, hai cemiterios con moito céspede, con moita xente paseando. Eu teño visto ciclistas para arriba e para baixo na costa de Santo Amaro, na Coruña, xente que vai debuxar, recitar, tocar, moitísimas cousas, pero sempre intramuros. Eu creo que o problema son os muros. No momento que ti vas por Francia ou polo Reino Unido e vas camiñando e de repente entras nunha zona de lápidas é porque non hai un muro. Pero é que aquí hai unha cantidad de vandalismo infernal cos muros e as portas pechadas, imagina deixando abertos eses muros. Eu creo que somos unha sociedade un pouco
pouco educada para este tipo de cousas. A min dame medo non os mortos que poidan saltar a tapia do cemiterio para fora, non? Senón os que poden saltar para dentro. E hai cousas moi bonitas nos cemiterios. E, bueno, se hai alguén que pode coller un cruceiro e leválo no coche a vender e poñelo en Wallapop, imagina nun cemiterio que pode facer. Bueno, Os claro, sí. vitrais do mausoleo, non me vai sair o nome, pero hai un mausoleo central no cemiterio de Mondoñedo que tiña Sí, vitrais e sí. como ali facían Hai un- botellón pola noite romperon a pedradas, por exemplo. É que iso, a min dame Cousa que pavor. estaba que eu por un lado parecíame ben, sabes, que a xente moza ocupara ese espacio, pero por outro lado, se vas a destruílo, pois Claro. É que se tivésemos a educación para pasear por un cemiterio e disfrutar del coa actividade que sexa, pero sempre respectando a memoria, non? Porque, bueno, o descanso dos defuntos está garantido, pero que é a memoria, non. Entón, non sei, ali hai historias moi duras e que estean rompendo os cristais ou roubando unha cruz ou que sexa, ou tratando de levantar unha lápida, pois non me parece... Facer Non me mal por parece justo. non estaría ben. Claro. Voulle dar as moitísimas grazas a Blanco Loureiro porque véndese suscribir co seu Prime, se antes o dicimos, véndese suscribir co seu Prime. Moitísimas grazas, Blanco Loureiro, benvido ao directo, moi boas noites. Estamos a falar con Emma Pedreira, escritora de As Horas Mortas, arriba o libro, Emma, que o vexan, escritor deste libro, As Horas Mortas, que podes mercar en Bahía Editorial ou na vosa librería de cabeceira, ou na da Lobeira tamén, que é librería Beretema. Entón, estamos a falar con ela sobre cemiterios, sobre todo esa investigación que fixo, xa nos contou como foi o xurdir de como foi o camiño que a levou a escribir este libro. Houbo algún momento, Emma, nesa escrita, cando ti decides comezar, entendo que comezar a pasar a limpo esas notas, comezar a sacar literatura, no, de todas esas anotacións que tiñas neses blogs, houbo algún momento de baixón, desto de dicir, buah, non o vou dar acabado, isto está me custar moito. Si, hubo moitos, pero hubo un paro moi importante e é mágoa que non estea hoxe Alicia aquí con nós porque precisamente debeuse a ter falado con ela. Eu contei co libro con moitísima xente, tiven a sorte de que houve xente moi xenerosa que me cedeu o seu tempo, os seus coñecementos, os seus traballos, e Alicia foi unha das persoas máis xenerosas que atopei, aparte de unha muller pioneira, non, no mundo fúnebre. E tive unha conversa con ela tan maravillosa, bueno, está no libro, non? Pero foi tan... Xenerosa é unha palabra, pero que foi tan humana, tan doce, tan riquiña, e me contou cousas nas que eu non caera, que marchei para casa chorando, non? Emocionéme moitísimo, non son nada chorona, emocionéme moito, tamén me sacudiu moito porque contou cousas que realmente nas que eu non pensara. Estiven case 6 meses en escribir o libro pensando se sacalo ou non, porque me parecía que ás veces se frivolizaba demasiado sobre a morte. E tomando decisións, sobre todo tomando decisións segundo cousas que ela me contara esa tarde. Claro, porque ao final sempre falando como falas, no, porque eu xa lín a parte inicial, no, esta presentación que fas, no, sí que é certo que se pode pensar, aínda que non das a entender iso, e eu non entendín iso, sí que é certo que alguén, malintencionadamente ou despistadamente, pode pensar que estás frivolizando, que te estás rindo da morte ou dos mortos, no? E nada máis lonxe diso, no? Bueno, calquera que me coñeza, non só como persoa, sino como escritora, sabe que a retranca vai comigo, que sempre estou usando dobles sentidos e que nos temas máis serios a min encántame facer algo de humor, pero que creo que é moi galego, non? O tema de ter retranca entre absolutamente todos os temas e tamén un tema tan duro como a morte, se non a tratamos con humor e se non frivolizamos algunhas veces, non poderíamos soportar o día a día, porque sabemos que imos cara a iso, non? E é un dos tratamentos máis
máis auténticos que pode haber. Eu teño lido moitísimos epitafios moi simpáticos, moi rexoubeiros, moi retranqueiros, moi galegos, non? Polo tema de enfrentarse a esa desaparición con moito humor. Pero nada máis lonxe da frivolidade, claro. Frivolidade, pois é eso, poñer muros, poñer todo igual en certos sitios, todos eses mármores negros prefabricados, estos rollos, eso é frivolidade. A ver, nós neste programa sempre nos matamos de risa con todo, e máis somos moi serios. Unha cousa non quita a outra. Empezamos E os mellores chistes son os de funerarios. Aí está. Outro día tive a sorte de que antes dunha presentación pois me citaran para ir facer unhas fotos. E resulta que as fotos non eran unhas fotos normais, era visitar unha funeraria e unha morgue. Leváronme con tal entusiasmo e con tal felicidade ao Tanatorio dos Dolores de Ribeira que foi divertidísimo. Foi como ir explorar un pequenísimo museo da morte ou un pequeno parque de atraccións, porque me levaron onde levan as caixas, baixaron a morgue, abrironme non sei que, ata me fixeron entrega dunha chave maravillosa do alén. Rimos moitísimo, e non era o lugar. O que tiñan que facer as funerarias aquí en Galiza, para xente como a nós, porque eu tamén son retranqueiro, tendo a rirme, e penso moi seriamente, o que ditais é moi en serio, o humor é o refuxio no que nos metemos cando estamos sobrepasados de tristura. Entón, esta risa retranqueira de que lle vamos facer, sabes? E rirte nun velorio, pois é o máis típico que hai en Galicia, non? Eu penso. Entón, eu penso que, agora, retranqueando ben, o que deberon de facer as funerarias, deixarse de mariconada xa, facer un pé de sargadelos cunha etiquetiña, tipo as das películas, sabes? Que se ve o pé coa etiquetiña colgando. Sabes? Un pé de sargadelos coa etiquetiña. E, oye, recuerdo de mi Manolo, algo iso, Funeraria Álvarez e tal, aí vai. Sabes? Non sei, deixo aí a idea para quen queira desenvolvela, estaría moi guai. Sabes? Igual que Eu pídome un deses, sí. Claro, empezará a velos, porque igual que Carmencita fixo o molinillo do non sei canto aniversario de Sargadelos que valía 125 pavos, pois joder, as funerarias podían empezar a, mire, e teño aquí esta furna e tal, e un pé, sabes, coa cinta. Pero hai furnas de Sargadelos. Seinos. Sí, pero bueno, son o máis parecido a un bote para galletas que pode haber de Sargadelos. Bueno. Hai cousas mitosas, pero non un pé cunha etiqueta, eso sería fetén. Hostia, eu vou pedir esa, pa min. Que vayan roendo. Quero unha chave do alén, di aquí, tais, porque ata agora estaba a cousa un pouquiño, estaba solamente Dieguito aí levantando. Unha chave do alén, mira pa aí. Que non sei se terei eu outra. É fantástico. Pero só abrir por fora. Porque se morro e estou viva, non podo abrir dende dentro. Dinos, Dieguito, ves, aquí, recordo do último día da túa vida e tal. Sería guai. Atais a chave e di, que é esa chave? Unha chave do alén. Unha chave para volver. Bueno, pues chave do alén, pero unha chave mestra que abre todos todas as caixas fúnebres, todos os cadaleitos. Bueno, que máis podemos decir do libro? Veña, vende a obra. Vende o teu libro, fai o favor. O libro. Bueno, digo que di a miña editora moitas veces. É un libro que, na que pesa moito, podes levalo a un cemiterio que non coñezas para ver se sae, que podes rexoubar o teu cemiterio, do teu primo, da tua cuñada, non? A ver se sai, que me parece moi simpático, porque todo o mundo cando compra o primeiro que fai é buscar se sai o seu cemiterio ou do corazón ou o seu máis próximo. E ademais é un libro que sí que ten moitas
chiscadelas ao propio proceso de elaboración do libro, porque vou contando pois como foi escribir este libro e facer as viaxes coas miñas fillas, que no momento que comezamos pois tiñan 6 anos, e foi un proceso para elas moi de xogar, non? Entón, aí sí que hai humor, non na morte, pero sí na inocencia, porque as miñas fillas pois miraron a morte, non? E tamén un libro de anécdotas, é unha antoloxía de historias, de poemas, de arte, de música, de filmes, é un pouquiño de todo, é enciclopédico con ese fío conductor da morte e dos cemiterios, pero realmente é un compendio, un totum revolutum de cousas moi de noso. E que podes ler, pois, económicamente falando, a páxina por día. E de maneira así zarrapicada, non todo seguido, non? É un libro que cunde. Bueno, é que estou flipando con unha mensaxe que acaban de poñer no noso directo de Facebook. Estou alucinando moito. Vou non lanzar a pantalla. Por favor, non chamedes a ese número. Lédeo todo, por favor. Xa nos rimos despois, vale? É unha tal Mayer Susan, de nacionalidade francesa, residente en Colombia, que é viúva e nunca tivo a oportunidade de dar a luz un fillo para o seu falecido marido, e ten cáncer de gorxa tamén, entón estou morrendo e quero dar parte da miña herdanza, vale, agora xa non son príncipes nigerianos, son mulleres de Mulleres Colombia. viúvas colombianas. 250.000 euros que está no meu banco Société General, con un cachorro de 6 anos e unha persoa honesta, generosa e de confianza, vale? E anúnciao en Facebook, sabes? Se você estiver interesado, escreva para min. Pues, manda carallo. En fin, non sei como me conocei. Bueno, vamos dar unhas risas, porque... Iba a dicir eu que tivo que ser mesmo gracioso por veces, no? Estar ali, ti querendo facer introspección no cemiterio de turno, no? E as pequenas correndo por ali, báixate dai, non te subas ali, non agarres iso. O sea, tivo que ser un pouco caótico. Eso foi moi caótico. De feito, bueno, pois elas son moi activas, non vou dicir hiperactivas porque é un diagnóstico terrible, pero son moi activas, son moi movidas, moi curiosas, entón, dende estar cambiando de sitio as flores para que todo o mundo tivese flores, mira, este non ten, vamos a cambiar, estas están feas, cambiaron as flores a todo Dios. Despois houve algunha veciña ali no de Pontedeume que dixo: coño, é que chega un día pola mañá nesta tumba que non hai ninguén, que este nicho é noso, pois apareceron unhas flores. E eu, Dios, foron as nenas. Ou facer unha procesión de caracois, todo polos mirtos arriba, non sei, outra vez fomos a un cemiterio que non vou dicir cal é, pero está no libro, e cando chegamos a casa, pois traían os petos do chándal, pois todos cheos de recordos, botóns, e había un oso. Eu dixen, Dios, que sexa dunha churrascada, porque isto Foron é... osario, non? E, bueno, foi simpático. Hai moitas anécdotas con elas, outras que non me deixaron contar, porque xa cando saíamos dos cemiterios, elas ian no coche e dicían: mamá, isto sai no libro. Ou isto non o contes, por favor, que dai moita vergoña, pero... Había que facer un libro. Había que facer un libro de cemiterios e nenas. Claro, é que é moi curioso. Publicalo en anónimo e xa está, non saben que es ti. Claro. É curioso levar a crianzas a cemiterios, non? Que como responden. E bueno, pois... Ademais, tendemos a non levalas. Cada vez apartamos máis os nenos deses sitios. Sí, e coido... Tamén dos velorios, de pequena eu acórdome de ir a velorios, que te obligaban a ir ao cemiterio, daba igual como te puxeras, ti ibas. Coido que non é un sitio para nenos moi nenos, pero sí que un neno a partir de 10 anos pode perfectamente estar nun velorio e non tería por que pasar nada máis. É dicir, eu nunca xamais obrigaría a un neno a ver un morto se non o quere ver, ou a bicar a un morto se non o quere bicar, como se facía moi antiguamente, moito antes de nacer eu, ou cando eu tiña 2 anos, non? É dicir, tiño 46, pois hai 44 anos, se obrigaba a xente, dalle un bico a teu avó que faleceu onte. E dicías, ti, joder, macho, a ver, a mí non me gustaría, ainda non me gusta hoxe ver determinadas persoas
máis cercanas a min, velas mortas. Eu prefiro quedar co recordo de vida, coas vivencias de vida, non? Pero sí que é certo que tendemos moito últimamente, nestes tempos, a aliviarlle moito a carga emocional aos nenos e quizáis por iso esas crianzas non saben xestionar as súas emocións porque non lles estamos dando emocións dende ben pequenos. Sempre todo é color de rosa, todo é moi doado e a hostia ven máis adiante. É dicir, con 14, 15 anos, de repente, unha nena ou un neno ten depresión ou ten ansiedade. Dis ti, pero como pode ser isto? Se aínda non empezou nin a traballar, non empezou a pasar mal, pero pasan esas cousas. Dicíanos, estábame poñendo moi serio, dicíanos Tais que Emma que lle estaba creando unha necesidade. Pois Tais, xa sabes que podes mercar o libro en na editorial Bahía, vale? Bahía Edicións, vale? Vouche poñer a foto da cara, a ver si quere, claro. Si non quere, pois nada. A ver, aí, vale? Aí a tes, vale? Este é o libro, As horas mortas, e vou ler isto que pon aquí, non? As horas mortas, viaxes e conversas por cemiterios galegos, de Emma Pedreira, achega á literatura de noso unha viaxe única e persoal, reflexiva e subxectiva, moitas veces literaria e artística outras, para que se fai acompañar dun caderno de notas, dixeche que eran 2, aí hai que corrixir, hai un errado aí, dun caderno de notas, onde iba? Xa me perdín. Agora, e de voces de poetas, narradoras, docentes, xente do mundo da plástica, pero tamén historiadoras, persoal sanitario, enterradoras, cristiáns, campaneiras, arquiveiros, achegan a súa perspectiva persoal sobre a morte. E cal é a perspectiva da morte que ten Emma? Pois de algo inevitable e algo que temos moitas veces moi arredado, non, do que estamos facendo e cando empezas a ver a magnitude do que se nos ven, pois senteste moi vulnerable. É sobre todo unha cousa que nos dá certo terror ao ir atravesando etapas, non? Por exemplo, cando es nai, cando es pai, cando tes crianzas arredor, pois achegaste máis a esa vulnerabilidade. Cando perdes, cando es consciente de que vas perder seres queridos, non? Porque xa te atopas sendo a xeración intermedia, pois todo iso pois vai facendo un pouco que penses as cousas. Eu ata que empecé a escribir o libro, pois non me daba conta, non, de que a xente morre, a xente con nome, apelidos e cercana a ti morre, porque non me morrera tanta xente cercana, pero os cemiterios están cheos. E debaixo deses hai outros, e outros, e outros, non? Aquí non facemos ese tipo de enterramentos, pero noutros sitios sí, e as igrexas van quedando por baixo, non, do que son os terreos do cemiterio, e iso implica que hai menos persoas vivas no momento que persoas mortas metidas aí nos furados. Entón, iso dá unha sensación de pequenez e de vulnerabilidade terrible. Pero é o que me pasa. Que merda, foiseme. É que nos puxemos moi serios. Iba a dicir algo super profundo aí para, sabes, pero para apostillar xa, pero era sobre o que estabas dicindo de que a xente morre, non? É inevitable, dicir. Ao final, os que non che morren a ti, morreron a outro. É dicir, eu quédome moito, e isto xa o dixo moitas veces aquí no Luns de Tea, porque moitas veces falamos da morte e falamos destas cousas, e eu quédome moito cunha señora que había en Neda, que viñan ela e a fillada tiña 70 e pico anos daquela xa, e ela tiña pois como 90 e pico, 92, creo unha cousa así. E viñan as dúas do cemiterio de poñerlle flores a un morto que tiñan ali.
Non sei se era a mai ou o pai, non sei quen era. E claro, a fillada dixo, ai, madrina, e o sea, quen me vai poñer a min flores, non? Ela pensando, non? Madriña, 92, vais ir antes que a min, eu son solteira, non teño fillos, nin teño familia viva, quen me vai poñer flores a min? E dixo, tranquila, niña, que ya te las pongo yo. A bella de 92. E claro, entón a fillada dixo, joder, que vitalidade, non? O sea, que vitalidade, non, madriña, que ganas de vivir e tal. E dixo, Ana, hai que quedar cos vivos. Non te podes ir cos mortos. Hai que quedar cos vivos. E quizáis é unha boa filosofía, non? É dicir, cando perdes a alguén, dicir, vale, perdiche a ese alguén, pero teste que quedar co vivo que quedou del, non? Cos recordos e co que deixa esa persoa, non? É dicir, dela. Co que deixa esa persoa, non? Pois con todo o vivo que deixa arredor del, non? Pois coa súa parella, coa súa filla, coa seu primo, coa súa irmá, é dicir, teste que quedar cos vivos, joder. Sí, porque se non baste, tamén. Porque se pode morrer de pena, pódese morrer de pena, Entón, Ou podese morrer en vida. ou pódese morrer en vida, é dicir, ser un morto en vida, bueno, un morto en vida eu parezo moitas veces, cando vou no bus pola É mañá. dicir, hai xente que se queda sempre na etapa non de negación, pero na seguinte e non chega nunca a avanzar no loito, quedas aí sumida no seu loito e dá igual a quen teña ao redor. E ao final iso é case unha morte en vida, porque non vives. Pois eu é unha reflexión que deixo aí. Entón, temos algunha pregunta máis no dinteiro? Non. Non. Pois mira que programa máis redondo nos quedou, que falamos unha hora con Emma Pedreira do seu fabuloso libro que vou seguir lendo na Lobeira este Nadal, porque non é un libro só para ler en defuntos, nin só para presentar en defuntos. É un libro para presentar en calquera momento. Que estamos nas portas do Nadal, pero tamén morre xente. Joder, tamén se vai ao cemiterio. Entón, ainda estiven eu o fin de semana pasado. Entón, e Dieguito dixo que viña dun enterro de hoxe, o sea, dun funeral. Entón, digo, vimos de falar con Emma Pedreira, escritora deste libro de As horas mortas, viaxes e conversas por cemiterios galegos, moi completo, podo dicir, porque teño na casa, además, adicado por ela. Non sei se me pillas cara, pero ahora xa me puxeche. Está na biblioteca da Lobeira, nesa biblioteca de proxectos lectores que teño ali. E moitas grazas por ter accedido a isto e noutra volta, pois, igual cando chamemos a Alicia, chamamos a ti outra vez. Vale, perfecto. Que viñan as dúas aí. Melodía, a ver se facemos un programa emotivo e lle sae a lagrimiña outra vez a Emma e nos conta porque en Lama. Podémoslo facer ao vivo no cemiterio de Lamas. Ese molaría, ese molaría. Que si ganas a un directo en un cemiterio. Pero bueno, moitísimas grazas por pasar e nada, convidada quedas a pasar cando queiras pola Lobeira, se tes outro libro, se sacas As horas mortas 2, El regreso de Emma. Da 24 anos e o temos xa. Pero ela ten máis libros, porque eu estive vendo por aí que ten un libro que non o lín, pero puxome ganas, creo, unha necesidade que é Os corpos invisibles, non? Sí, teño algún libro máis industrial, non? Vendemos ese tamén, veña. Telo por aí a má. Vende ese. Vendémolos todos, nada, non é a primeira vez que falo da morte nos meus libros, un tema que me gusta. O libro, durante a escrita deste libro, escribín outro que o inmediatamente anterior, non, 2 libros anteriores a este, que se chama A parte dos anxos e que fala de pequenos mortos, non? De nenos e nenas mortas, así con un punto de humor, aí sí. Os corpos invisibles, que é un libro pois tamén baseado na época da Revolución Industrial e fala dunha científica que quere facer unha escritora universal maravillosa a través de trozos de cadáveres de escritoras mortas. Un libro sobre Roma Santo, o noso primeiro asasino en serie,
E moitísimas máis cousas, xa O non de me Roma acordo. Santa pode ser que o teña eu. Como se titula o de Roma Santa? Besta do seu sangue. Sí, sí que o teño na casa. Sí que o teño na casa. Teño Pois empezado. o día que queremos en Lamas traelo e tamén cho así. É que era, tío. Sí, que o teño, sí que o teño. Que además mólame o punto de vista que está aí o sea, como afrontas a historia, que digo eu, hostia, non pensar eu isto, pero claro, ten lógica. Logo escoitei máis veces a historia, sabes? Logo deuse este sesgo de confirmación de como xa escoitei a historia, pois escoiteina máis veces en máis sitios, ¿no? Pero a primeira vez que me enterei desa parte da historia foi no libro, comezando o libro, que dixen eu, tate, isto teño que ter tempo para lelo ben do tirón. E parei de lelo, deixeino aí en pendentes para nunha tarde de verán ou algo, rematalo, sabes? De decir, metermo aí nunha semaniña en verán ou algo. Reitero as grazas, moitísimas grazas, Emma Pedreira, convidada quedas a máis veces a Lobeira Today e ao Luns de Tea, por suposto, dado que che gusta a morte, Gracias a vos. falar da morte. Un día que falemos da morte, ves e rexogamos aquí todo. Non que me encasillan. Claro. Bueno, e Nada, nada, moitísimas gracias. Melody, ata o ano que ven. Felices Sí. festas. Que eu estaba aquí coa miña camisa super navideña e a miña árbore de crachás que está aí detrás, vale? Eso é unha árbore de crachás. Eso que vedes aí. Espera, voulle dar en grande para que o vexas. Mira. Esa é unha árbore de Nadal que está sempiterna, está sempre aí. Entonces, ten crachás. En vez de bolas, ten chapas. Sí, Que crachás. chulo. Entón, se queredes mandar a crachada a vosa canle, a crachada o voso negocio ou que seña para poñer unha árbore de crachás de Lobeira, pois encantado. Algún día farei un vídeo da árbore de crachás contándovos de onde ven cada chisme. Unha cousa, o próximo programa eu teño un tema pensado, pero bueno, non sei se vai vir Alicia. No, bueno, pero podemos facer ese tema e Alicia que veña en febreiro. Vale, pues entonces anuncio o tema, queres? Para xaneiro. O Claro. último luns de xaneiro. Así, para que tomen nota aí no chat. É Que non dicir, se esquezan. luns 27 de xaneiro, quedadito xa, non morrendo polo medio, luns 27 de xaneiro, de que imos falar, Melo? Da estántiga e a caza salvaxe. Aí o tes. Porque nós non falamos da estántiga en defuntos. No, Non, falamos fora de data, sempre. pero Porque ten a súa razón de ser, porque xa deberamos falar por Nadal, pero bueno. Claro, pero viña Emma e non lle vamos dicir a Emma, no, tú no. No, está claro. Entón, no, luns. Di tais si será luns, mércores ou martes ou xa estamos. Luns, vai ser luns. E que miércoles. Que hoxe seña mércores non quere dicir, é que hoxe tivemos que facer hoxe porque o luns era moi precipitado que aínda non lle falara a Emma. Pode dicir Emma cando a chamei. O martes pola mañá. Isto é a Lobeira, o planning da Lobeira é así. O traballo que dá de comer é primeiro que a Lobeira, porque non vos suscribides. Se vos suscribirades todos e todas, pois a Lobeira podía ter aforo para decir, bueno, pois podo traballar un pouquiño menos, que teño ingreso por este lado e podo adicarme a Lobeira. Pero a Lobeira depende do traballo que teño aquí en Madrid, entón eu teño que traballar. Non podo estar a todo. E agora traballo o doble do que traballaba, entón... En fin, que se nos está facendo longo o final do programa. Agora non te vayas, así despedimoste en privado. E a vos, felices festas, pasade un Nadal fermosísimo, moi boas a Dranciño, chegas tardísimo, tardísimo chegas a Dranciño, pa chegar a esta hora mellor non vir, a Dranciño. No, grazas por pasar, pero xa estamos despedindo. Entón, digo, que pasedes todes un felicísimo e moi bon Nadal, que non vos pase nada, que non teñades ningún problema, que non perdades a ninguén e
e que o ano que entra seña infinitamente mellor, e estou falando por min, infinitamente, máis infinito mellor do que foi este ano, que foi, podo calificalo de ultra mega infinitamente nefasto. Dito isto, ata o ano que ven. Adeus.